Boas noites e benvidos un día máis ás novas do día en Estrada Televisión este xoves 2 de outubro. Comezamos como sempre desglosando a actualidade do día en titulares. Oito estradenses en paro participarán nun plan de emprego con resultados probados. Na súa última edición, o programa logrou a inserción laboral dos 70% dos asistentes. O día 9, coincidindo un pouco coa data, 9 de outubro, unha serie de actos que empezarán a 7:30 na Ponte do Regueiro, no lugar onde apareceron os cadáveres e onde foron executados, que gracias á colaboración do Concello da Estrada se vai a poder sinalizar. Bueno, pois esta é unha recollida que se vai facer a nivel autonómico. Hai 22 concellos que van a participar, entre eles está o Concello da Estrada e a través da Asociación para a Defensa do Val do Liñares, e é unha actividade que está promocionada polo proxecto Ríos e Adega. Ofrecémosche unha nova alternativa á movida da estrada. 2x1 de 11:30 a 1 da madrugada. Paz o Fone. Ven a disfrutar da mellor noite con nós. Seguro que volverás. Paz o Fone, un lugar pensado para que ti sexas o protagonista. Paz o Fone, a mellor movida. Ven a disfrutala. Este sábado 11 de outubro no Paz o Fone, festa 100 Pipers. As oportunidades o chegan unha vez na vida. Nós temos oportunidades. Feira de oportunidades na Estrada. No Pazo de Exposicións e Congresos, centos de oportunidades para vostede. Feira de oportunidades. Esta fin de semana na Estrada. Non deixe pasar a súa oportunidade. Oito estradenses en paro participarán nun plan de emprego con resultados probados. Na súa última edición, o programa logrou a inserción laboral dos 70% dos asistentes. A Consellería de Traballo, a través da Dirección Xeral de Formación e Colocación, concedeu por cuarto ano consecutivo unha subvención á Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada para pôr en marcha o cuarto Plan Estratéxico de Empregabilidade do municipio. O obxectivo primordial do programa é a consecución da inserción laboral apoiada na formación, a información, a orientación e a intermediación laboral. No programa participarán 80 desempregados do municipio que serán seleccionados a través da Oficina de Emprego ou da propia Fundación. O programa terá unha duración de 5 meses e prolongarase ata o 31 de xaneiro. Nas pasadas edicións do plan, a Fundación logrou notables tasas de inserción laboral. Na primeira conseguiron traballo 36% dos participantes, na segunda o fixeron o 57,33% e na terceira alcanzouse o 70,66% de inserción laboral. Os usuarios do programa recibirán unha orientación individualizada para alcanzar o itinerario profesional máis axustado ao seu perfil. Serán formados segundo as carencias detectadas nunha entrevista previa e terán a oportunidade de realizar prácticas en empresas da zona. A Deputación aproba a renovación das beirarrúas de Codeseda. Instalarán un colector de saneamento soterrado, pozos de rexistro e canalización subterránea. A Deputación Provincial de Pontevedra comunicou na pasada xornada que a Xunta de Goberno do organismo provincial acaba de aprobar o proxecto modificado da obra de construción das beirarrúas da Sagrada no vial de titularidade provincial a Estrada Forcarei. As mesmas fontes destacaron que o modificado aprobado polo órgano de goberno do organismo provincial non suporá na práctica unha variación do presuposto inicial da obra que ascende a 290.000 euros. Profundizando no contido do modificado do proxecto das obras de construción das beirarrúas da Sagrada Codeseda, dende a Deputación Provincial de Pontevedra anúnciase que os traballos se executarán no marco deste proxecto modificado que constituirán basicamente na instalación dun colector de saneamento soterrado de PVC de parede compacta, de diversos pozos de rexistro e dun conductor en canalización subterránea.
Así mesmo, entre as melloras proxectadas dentro do modificado da obra das beirarrúas inclúese o suministro e a colocación dun bordillo de formigón prefabricado e, segundo a Deputación Provincial, o modificado o que a Xunta de Goberno da Deputación Provincial de Pontevedra acaba de dar luz verde tamén prevé outras melloras. O Concello destinará o Museo da Madeira para facer un espazo vivo onde o pasado e o presente terán cabida, así como adicalo á sala de conferencias ou reunións. A primeira cuestión é metela na Fundación Cultural. Hai que celebrar unha reunión do patronato para incluíla dentro das actividades da Fundación Cultural, como está o outro museo, como está a Coral, como está a Escola de Teatro, en fin, como está a Tequixetelde. Entón, unha actividade máis da Fundación Cultural. Buscar un xerente, unha persona responsable, podemos adiantar que citar o nombre, pero que está, en fin, pensamos que un 99% de posibilidade, pois que xa temos unha persona, pero que hasta que se produza o feito da reunión do patronato non me parece oportuno nin correcto decirlo. Despois de cara ao futuro, pois xa sabedes cales son as intencións que coinciden con toda a xente que falamos. Recordo que tuvemos conversas, pensamos que con todas as personas que de alguma maneira están implicadas neste tema. Evidentemente o primeiro son Mobleiros, o museo tamén, unha actividade derivada, a Fundación María Martínez, o responsable da futura cidade do Moble. Con todas esas personas, pois, valoraron a idea que temos de facer deste un espacio, que un museo, un espacio vivo, donde o pasado pois este representado sobre todo por imaxes, por audiovisuais, tamén por alguna cousa real, tangible. O futuro esperamos que sexa un lugar de encontro dos muebleiros para todas aquelas actividades de promoción, de mellora, de diseño, etc. Por tanto, que isto sexa unha sala de conferencias, sexa unha sala de reunións, que se poida usar tamén dun xeito didáctico. Nos queremos que sea unha continuación do outro museo, que pase por aquí menos, e que aquí haxa talleres, incluso talleres no sentido didáctico da palabra, para todo o relacionado con a madeira. A Asociación pola Memoria Histórica, señora Franio, homenaxeará o vindeiro mércores os represaliados na Ponte do Regueiro. Bueno, a historia do 9 de outubro de 1936 en principio se resume nunhas actuacións que eran bastante habituais naquela época histórica, que son os paseos, os chamados paseos, que é unha maneira extrajudicial, extralegal, de eliminar opositores, que daquela, concretamente aquí, que non houbo guerra civil, senón que unha limpeza ideolóxica dos elementos desafectos que lle chamaban daquela ao alzamento fascista, daquela o que significou fundamentalmente eliminar a todas as persoas de conviccións democráticas de distintas ideoloxías. Neste caso os 6 son de distintos partidos, desde un que si era militante do Partido Comunista a outros que en algún caso non eran ni siquiera militantes, sino que terían ideas republicanas, como ou eran masóns ou eran do Partido Galeguista. Iso era o único delito que cometeran. Ningún deles fixera nada polo que de algún xeito pudera ser xulgado, e quizás eso tamén foi o que condicionou que, como non podían argumentar, non podían legitimar un xuicio, aínda que coas poucas garantías que teñan aqueles xuicios, pero non podía nin siquiera facer presentable unha condena a morte, pois foron executados de xeito extrajudicial pola noite, a 1 kilómetro da saída da estrada cara a Pontevedra, non?
O máis importante, sobre todo desde o punto de vista local da estrada, deses feitos, non é xa a traxedia que se produciu, senón, sobre todo, desde unha perspectiva máis positiva, ver a reacción popular que provocou. É o comportamento exemplar de moitos veciños da estrada, como foi o seu crego, o seu crego e o xuiz de primeira instrucción da estrada, Fermín Bouzabrei, e o crego Nicolás Mato Varela. O crego aproveitou, por decirlo así, de maneira indirecta a súa condición de crego para denunciar estes feitos facendo un enterro con todas, incluso ele pagou do seu peto as caixas, fixo un enterro que foi un acto de rebeldía, un acto de protesta contra estes feitos e empeñouse en enterralos no cementerio, aínda que non é fosa común, porque non lle consentía outra cousa, pero sí que se enfrontou contra o réximen naquele momento, con todo o que se supoñía nesas circunstancias, que querían enterralos no monte de calquera maneira, para soster que foran enterrados no cementerio, como dicía ele, onde eran enterrados todos. O día 9, coincidindo un pouco coa data, o 9 de outubro, unha serie de actos que empezarán a 7:30 na Ponte do Regueiro, no lugar onde apareceron os cadáveres e onde foron executados, que grazas á colaboración do Concello da Estrada se vai a poder sinalizar o sitio con unha placa que simplemente vai indicar que ali aconteceron os feitos. Despois, ás 8, se levantará ou se inaugurará a lápida no espazo do cementerio onde están soterrados, e ás 9 se celebrará un acto público para recordar estes acontecementos e recuperar a historia destas 6 persoas, non? Participarán neste acto representantes das familias e tamén o historiador que inicialmente recuperou estes feitos, que foi o profesor Manuel Iglesias, profesor de Lalín. 22 concellos de Galicia, incluído a Estrada, realizarán o 4 de outubro unha limpeza simultánea dos ríos. Este é o primeiro ano que o proxecto Ríos coordina unha actividade de limpeza de ríos e pretenden continuar nos vindeiros anos con esta actuación, aumentando os grupos e as zonas nas que se realice a limpeza. Bueno, pois esta é unha recollida que se vai facer a nivel autonómico. Hai 22 concellos que van a participar, entre eles está o Concello da Estrada, e a través da Asociación para a Defensa do Val do Liñares, e é unha actividade que está promocionada por o proxecto Ríos e Adega. Entonces o que se pretende é limpar os ríos, sacar as basuras que pode haber, porque hai algunhas que son máis contaminantes que outras, como pode ser pilas, aceites, baterías, etc., que sí que esas son moi contaminantes. Entonces o que se pretende é que todos o mesmo día, en toda Galicia, todos os concellos que participemos, pois que limpemos os nosos ríos. Bueno, pois todas aquelas persoas que estén interesadas en colaborar con nós, o único que teñen que facer para anotarse é chamar a un teléfono de contacto, que se queres todo en antena, 692 633 855. E nada, a presentarse o sábado día 4 ás 10 da mañán na igrexa de Lagartóns. Nada máis vir cun bo calzado, porque vamos a camiñar pola beira do río, e logo que os guantes, uns paus para coller algo que este máis longe, e todo eso xa lo proporcionamos nós en colaboración co Concello, que é quen nos proporciona as bolsas e os guantes de goma para coller as cousas. Vai a ser sobre o río Liñares. Entonces vamos a empezar onde está a igrexa de Lagartóns, río abaixo. Entonces, en función das persoas que queiran participar, pois faremos grupos de 3-4 personas por tramos e iremos hacia a Ponte do Fouleiro. Entonces, empezaremos sobre as 10 aproximadamente hasta 1 da tarde. Se alguén se cansa pode retirarse antes. Nós estamos en contacto con Adega, porque hai membros da Asociación para a Defensa do Val do Liñares que son membros activos de Adega, e entonces enterámonos desta actividade
e dixeronnos se queríamos participar e entonces, bueno, pues efectivamente parecenos unha actividade moi interesante e dixemos que sí e entonces, bueno, pues aquí estamos. E ademais engadir que a Asociación pola Defensa do Valdoniñares xa colabora con ADEGA en outro proxecto que é o proxecto Ríos no tema de que dúas veces ao ano, en primavera e en outono, se mide un pouco a calidade das augas dos ríos de Galicia. Entonces nós, pues, concretamente o sábado pasado, fixemos o que corresponde á campaña de outono no río Liñares. Medimos o pH, acidez, facemos catas para ver os invertebrados, outro tipo de fauna, vemos como está o bosque de Ribeira, a temperatura da auga, o ancho do caudal, a velocidade da auga e cosas. E logo esos datos recóllense e mandanse a ADEGA, que leva un ficheiro de todos os ríos de Galicia. Bueno, é importante dicir que vimos que a saúde do río Liñares no tramo que nos fixemos ten unha boa saúde a día de hoxe. Todas aquelas persoas que queran ser un pouco solidarias co medio ambiente e que se sabe que hoxe en día podemos encontrar lixo en calquer lado e nos ríos, porque antes usábanse como vertedoiros, pois que se animen, nós vamos a darlle todo o material que necesiten para esta actividade, excepto as botas que teñen que vir, e eu creo que vai a ser unha actividade moi gratificante. Además vai a facer bo tempo, según as previsións, entonces disfrutar tamén do paseo pola ribeira do río Liñares. Facemos unha breve paréntese para a publicidade. O Departamento de Cultura de Teo organiza en outubro o primeiro mes de teatro Sábados a Escena. A primeira obra representarase no local da Mediateca de Cacheiras este sábado. Durante o mes de novembro, a programación cultural tamén recolle funcións teatrais. O Concello de Teo organiza este mes de outubro o primeiro mes do teatro Sábados a Escena. Trátase dunha iniciativa coa que se pretende identificar este mes co teatro igual que o fan outros colectivos e asociacións do mesmo Concello. A primeira función será este sábado no local da Mediateca de Cacheiras. Caramuxo Teatro presenta a obra infantil Vagamundos ás 6 da tarde. Esta é a primeira actividade pública que se realiza no inmoble que se inaugurará nas vindeiras semanas. O 11 de outubro ás 6 da tarde, a Teaco Teatro representa O achado do Castro no CEPI da Ramallosa, unha peza para todos os públicos, e o sábado 18 en Embargantes a obra será só dirixida ao público adulto. Mofa e Befa Teatro presentarán ás 8 sempre o lonxe, no local da Mamoa de Luou. O primeiro mes de teatro, Sábados a Escea, remata coa obra O home que inventou unha maneira de andar da compañía Fas que Fas Teatro e será o 25 de outubro ás 6 da tarde. A representación realizarase no local da Asociación Cultural e Recreativa Os Tilos. No mes de novembro haberá teatro tamén, aínda que xa non sexa dentro do programa Sábados a Escena. O 8 de novembro no local da Pontevella en Reis ás 6 da tarde Bacana Teatro presenta Gendalla Monamug. O 15 de novembro, Caramuxo Teatro escenificará a peza Zapatos na Mediateca de Cacheiras ás 6 da tarde. Por outra banda, tamén dicir que mañá comeza o Obradoiro Cultural de Teatro para nenas e nenos do Concello de Teo. A Cooperativa Cultural encargarase da formación teatral dos cativos e cativas do municipio. Será Fran Rey quen retoma o grupo co que xa traballou no curso pasado co obxectivo de continuar co aprendido, centrándose en aspectos máis técnicos da posta en escena sen esquecer que o xogo segue a ser a base do Obradoiro, segundo apuntou o director. As aulas formativas darán comezo mañá e estenderánse ata maio do vindeiro ano. Durarán hora e media a semana e 10 nenos e nenas de entre 12 e 13 anos, primeiro de ESO, iniciarán esta nova tempada na que xa contan coa base do aprendido durante o primeiro curso. Ademais, segundo se informou, dende o grupo, a maioría repiten do ano pasado. Dende este domingo, a parroquia estradense de Berres contará cun colectivo de mulleres rurais. 8 mulleres da parroquia estradense de Berres, con Rosa Ferreiro como presidenta dunha xestora, están dando xa os últimos pasos necesarios para crear o colectivo de mulleres rurais. O próximo domingo, día 5, ás 5 da tarde, unha reunión con pequena festa infantil incluída logrará a adhesión. Despois de nomear unha xunta directiva oficial, buscarán axudas para cursos, actividades e excursións e xestionar o teleclube. En San Julián de Bea tamén crearon fai pouco tempo outro colectivo e en Ribeira están en trámites delo.
A Estrada buscará o próximo luns promotores para pôr en marcha a Liga Local de Fútbol Sala para a tempada 2008-2009. A Sala de Xuntas do Concello Estradense albergará o vindeiro luns unha reunión para elexir os novos organizadores da Liga Local de Fútbol 5 na Estrada. A cita están convocados os equipos do ano pasado e aqueles outros que queiran participar na próxima competición correspondente á campaña 2008-2009. Antes de poñer punto final, repasamos as novas máis destacadas en titulares. Oito estradenses en paro participarán nun plan de emprego con resultados probados. Na súa última edición, o programa logrou a inserción laboral dos 70% dos asistentes. O día 9, coincidindo un pouco coa data, 9 de outubro, unha serie de actos que empezarán a 7:30 na Ponte do Regueiro, no lugar onde apareceron os cadáveres e onde foron executados, que gracias á colaboración do Concello da Estrada se vai a poder sinalizar. Bueno, pois esta é unha recollida que se vai facer a nivel autonómico. Hai 22 concellos que van a participar, entre eles está o Concello da Estrada e a través da Asociación para a Defensa do Val do Liñares, e é unha actividade que está promocionada por o proxecto Ríos e Adega. E ata aquí as novas do día en Estrada Televisión. Grazas pola súa compaña, saúdos e deica mañá.